Eva, acábame de decir a dirección. Nada bo. A dirección do programa que fuches ti quen elixiu a peza. A peza que cantaches ti esta noite, que protestaches antes de que a peza. A ti deronche unha indicación, pero a peza elexíchela a ti. Menos mal que non se escoita o micro, vale. Voche dalo ben. Chamastesme e ti dixestesme que vas a cantar. E dixen, eu non sei, Jalloso. Ahora mismo estou traballando. Que queres? E dixestesme, que vas cantar? E dixen, non sei. Algo animado ou así unha baladilla? No, algo animado. E dixen, bueno, pois Gloria Estefan, mi tierra, pero foi cousa túa. Correcto, entón, vou falar con ese señor Galloso. Pero creo que mi tierra elíxela ti, non? Sí. Señoría, non hai máis preguntas. É que esta Eva é moita Eva. Pois espera que volve, Podes- espera que Ahora chora o volve. que queiras que... Ahora chora que vai ser. Podes traerme un día a Gloria Estefan a luar para cantar eu con ela, mi tierra? Podo, o Non que pide pasa nada, que a ver ¿eh? si ela quere cantar contigo. Vale, Pero hai gracias. de decir. Estamos fuertes, Estamos fuertes. E iso que estamos en Nadal, paz e amor. Sí, sí, é o Club Salón. Espérate que chega o cocido. Qué Mira, fuerte, Alfeña, qué ya está ahí. fuerte.